As bicicletas volverán rodar por las estradas galegas coa sétima marcha ciclista unificada para persoas con discapacidade intelectual. Nesta ocasión, a segunda das 4 etapas da prova discorrerá por terras lucenses, de Sarria a prova de Xanxiao o día 4 de outubro, unhas xornadas que teñen como obxectivo principal o de promover a inclusión a través do deporte nas que colaboran de continuo todas as administracións. Congratularnos de, como ben decía Eladio, de que a nosa Diputación sea exemplo na colaboración con este tipo de proxectos para colaborar con as persoas de capacidades especiales. Fómolo durante este tempo e para nós sigue sendo unha parte do traballo esencial. A marcha reunirá máis de 60 corredores en cada unha das súas 4 etapas. Participantes que chegan desde toda España, xa que Galicia é a única comunidade onde se realizan probas ciclistas destinadas a persoas con capacidades especiais. O ciclismo é un deporte de riesgo, é un deporte de moito equilibrio e as persoas con discapacidade intelectual a veces son carentes desas potencialidades. Ninguna persoa con discapacidade intelectual é diferente a calquera de nós. Estímase que soamente na provincia de Lugo, alrededor dunhas 1000 persoas sofren de algún tipo de discapacidade intelectual.